parte na súa totalidade o que acaba de expoñer o portavoz do BNG en canto a non xestión do Partido Popular en 3 anos en materia deportiva. Vostede colliu o cargo con moitas ganas, con moitas promesas, pero as promesas foronse quedando polo camiño. Non vou mencionar o que xa mencionou Millán, o da Fundación Moaña Deporte, as pistas de atletismo, que parecía que esas non lle valían porque non estaban homologadas e vostede prometeu que iba a facer unhas que sí que estiveran homologadas. Prometeu pistas de tenis, prometeu olimpiadas, que non as olimpiadas que se fan agora, que ten unhas olimpiadas para todos os deportes, cuestión que non se está facendo. Prometeu unha cidade deportiva na que supostamente irían esas pistas de atletismo, supostamente iría un campo de fútbol, unha pista de tenis, e vostede sacou en prensa, incluso ubicando a cidade deportiva de Moaña estará no Rosal, que parece ser que xa tiña terreos incluso para ubicar. Entón, cando un promete, cando un publica, que é o que lle pasa a vostede, que publica moito na prensa, cando un publica, despois as palabras hai que tragarlas. Porque, como vostede acaba de resumir, a xestión en área deportiva que nos está facendo son os colectivos, non é o goberno. Hai uns colectivos que funcionan, uns colectivos que teñen unha capacidade de organización tremenda, que xa tiñan antes tamén unha capacidade de organización moi grande, pero a diferencia é que antes había un goberno que sí que puso en marcha moitas instalacións das que hoxe contamos neste concello, pero hai que recordar que as instalacións que vostede critica, que vostede topou, puseronse en marcha en 8 anos anteriores, como son os campos de fútbol 7, as pistas de atletismo que se puseron en marcha gracias ás obras do Plan I. Agora parece que a vostede non lle valen, ou en seu principio non lle valían, agora parece que coa crisis se lle empezan a valer. Entón, o que no Partido Socialista nos preguntamos é se vostede ten alguna alternativa para este tempo no que o BECE, en teoría, non se vai a resolver o tema do concurso, se ten alguna alternativa se o BECE queda vacante, é dicir, se non hai ninguna empresa que se sume a ese prego, se ten pensado poñelo en marcha, e ao mesmo tempo preguntándole en que quedou aquela ordenanza que no seu día nos iba a presentar do uso das instalacións deportivas, porque neste caso creo que vai haber unha ordenanza de recuperación de instalacións deportivas polo absoluto abandono da Casa Topa. Por a miña parte nada máis, que son breve.